Nos non estamos nunca para éxitos, nunca jamás. Non nacemos pesos. Nos nazamos po amargo, porque sempre está amargo. E entón estamos convencidos que os éxitos non é cousa nosa. Ao final, entendemos que loitamos porque entendemos que a cidade pode ser de outro xeito e entón, pues veña, loitas, loitas, loitas e algún pequeno atisbo aparece lá no fondo, pero nunca un éxito. De calquer maneira, eu estou convencido de que hoxe atopamos aquí todos con algunha intención e, desde logo, pues, pola miña parte e pola parte que nos toca, supoño que é unha gran idea e se pode levar a cabo. Estou convencido de que se pode chegar. Non se consigue o que non se persigue.